E agora encendo o micro. Hola, que tal? Boas noites, benvidos a Recuncho Gamer. Que tal, Necomacín? Que andabas aí pola canle de Ragnarok. Hola, que tal? Son... non sei quen son agora mesmo. Benvidos a Recuncho Gamer. Vou baixar un pouco a música que me está toleando aquí o invento este. E agora logo recuperamos. Pois nada, estamos a luns día 15 de febreiro. Xa estamos en pleno luns de entroido. Por iso, hoxe, pois disfrazamos un pouco todo isto. Pois cambiamos o cor das luces. Eso é o que cambiou hoxe. Que vos parece? Bromas aparte, pois nada, estamos hoxe aquí e imos a darlle a xogos que están relacionados con disfraces nas mecánicas. De feito, imos xogar un xogo que aínda non saiu, pero temos xa a demo, como é o Balan Wonderworld, e despois daremoslle tamén un pouco ao, direi no ben, Dynamite Head, que ten caretas, máis que disfraces, ten caretas para xogar de forma distinta. E nada, mentras ides pasando por aquí, pois deixadme aquí un momento que me vai poñendo xa en modo xogar. Gracias, Necomagin, polo seguimento. Eu non sei se controlas galego, pero bueno, se non ti preguntas, se digo palabras raras, ti pregunta, que tamén así aprendemos idiomas gratis, a vez que ves a xente disfrazada así, moi raro todo normal. Pois nada, imos ver por aquí, a ver que vai entrando por aquí, mentras esquentando un pouco. Isto xa sabemos, estamos tamén así en Ponte. Catalabas ben. Bueno, pouquiño a pouco. Se non, tamén cando me vexas xogar, aquí en vez de J, pois usamos xe, como se fora Shakira. En castelán para non sería Shakira. Me moi ben, todo normal. Pero eu en 5 minutos máis ou menos me vas a ir entendendo mellor. Mira, mellor igual que en catalán, casi. Moi ben. Pois nada, imos pasarnos aquí ao que van sendo o xogo. Aí está. Wandan, sí. Balan Wonderland. Isto non é galego, é que non sei falar inglés. Que é outra cousa. Pois antes de comezar con el, mentras vai pasando algunha xente máis, pois comentarvos que o Balan Wonderworld é un xogo que vai sair o 26 de marzo. Está feito polo equipo que era o Sonic Team. Ahora non sei se veñe como Sonic Team, pero bueno, está Yuji Naka, o que é o creador de Sonic. Vai ser un plataformas no que hai unhas mecánicas moi parecidas aos que ten o Super Mario Odyssey, na que usamos disfraces con distintas habilidades para chegar a distintos sitios, facer distintas accións distintas. Distinto, sí, todo eso. Mientras tanto teño aquí a miña gata que me estaba roubando do vaso de auga, porque bueno, tedes aquí as monedas da canle. Hostia. Daenerys Targaryen, nai de gatos, bueno, dragóns. Di miau. Non di miau agora. Boas, Fer, que tal? Pois nada, eso, que estamos con un xogo dos que fixeron o Sonic, só que non é o Sonic, que é o Balan Wonderworld. No, espera, sempre digo Wonderworld, que me pide, como é Balan, pídeme decir Wonderland, porque rima. Pero isto como Super Mario Land, Super Mario World. Pois imos ver se me pillo mando o xogo, que isto vai ser así seguramente. Pois agora non quere pillalo. Pois estamos che ben. Isto pillará en breve. Bueno, se non tan rápido como sair ahora, aí estamos. Podemos darlle unha nova partida e a ver de que vai isto do Balan Wonderworld. Sí, quero sobreescribir, é unha demo, así que malo será. Malo demo será. Entropía, non lamas a Dreamcast. E aquí podemos coller a distintas... Bueno, é a mesma personaxe con 4 skins distintas. Un chamase Leo Craig e outro é Emma Cole. Pois Emma Cole, vou po cole. Aí. Agora subo un pouco o volume, que este sí que está baixo.
Aí tens Yuji Naka, o do Sonic. E que claro, é tamén o do Nights into Dreams, que vai haber moita cousa aquí que se vai ser moi do Nights. Naoto Shima é o diseñador tamén de personaxe, o do Sonic, o que diseñou. Yahoo? Yahoo? Se chama o meu, Yahoo. Ushuetio. Emo Kuryu. O audio está en xaponés. Agora mesmo. Yes, Autonezu. Kuryu Otosuo. Pasonin News. Emit Osasi. Veña aí, imos a logo. Vou un pouco parecido ao de Wonderland este. Wonderworld. A day was gonna be the day that I'm gonna throw it back to you. Hey, Kuni House. Oh, Durawataru. The Wonderworld, boas, Javi, bueno, que estive aí facendo ultra spam fai uns minutos na súa canle. The Wonderworld, de que te refires? De que Wonderworld? Porque non é Waterworld, que eso sí que dá medo. Se nota. Antes de meternos aquí co control, de todas maneiras, imos miscelánea, imos ver configuración. Eu creo que o son teño aquí baixado por algún motivo estrano. Sí. Aquí eu estou no sentindo moi baixo. Eu creo que a vos agora vos vai chegar ben. Vale, segundo que axusto o volume. Eu creo que así máis ou menos o tedes presente. Vale, pois o primeiro... No, era Moonwalker, ¿no? Neverland, vale. Vale, xa vexo que voy cruce de cables. Un pensando en Kevin Costner, outro en Michael Jackson. Faltaba o Robocop. Pois nada, mentre estamos aquí con... Bueno, estamos hoxe aquí ca o chat de colaboradores do Recuncho, polo que vexo. Ai, pois tan rabia tamén. Os que xogaches do Super Mario Odyssey, a min o primeiro que se me ven é Super Mario Odyssey. O cal encaixa moito con que imos xogar aí o este. Se ten o audio en inglés, o digo porque entón igualmente era algo do que están dicindo por aquí. No, pero aquí no. Pois non sei en que momento da vida. Bueno, pues non pasa nada. Seguimos, total, tampouco hai moito que contar. Entón, hai aquí uns poliños que non se moi ben que facemos con eles. Mais a la de lanzalos. Ah, vale. Super Detective Hollywood 3. Non vin nin a 1, nin a 2, nin a 3. Ala, matadme esta. Entón temos aquí como dúas portas. Que isto, pois... É importante non pecharse portas na vida. Así que, neste caso, abrímolas. Xa está. Eso por se alguén quere capturar a miña beleza agora mesmo.
Capítulo primeiro, o home que se enfrenta a unha tormenta. Pois, a ver, eu este xogo proveino para Switch e a verdade, ahora estamos xogando en PC. E a verdade é que a versión de Switch quedei un pouco frío porque digamos que o frame rate non é moi estable, xa non tiraba máis de 30, pero ainda en riba vai inestable, co cal afecta a xogabilidade. Entón, aquí temos o Océano dos Anéis, que neste caso son boliñas. Vale, e creo que solventei algún problema que tiña eu con algunha retransmisión, que tiña aí problemas de frame rate, e agora estamos vendo retransmisión a 60 frames, vexo que vai bastante fluido, co cal tamén unha prova para ver se hoxe disfrazábamos de erro ou non. Pois aquí temos que pillar chaves, con esta chave abres a porta. E primeiro, Torvelobo. Ui, ninguna referencia turbia, vale? Que vos vexo vir, xente do chat. pero igual a traducción te dice que dar unha volta, porque igual é de torbellino lobo. Torbe non están falando de ninguna persoa que exista, vale? Non existe ninguna persoa. Si vou a ser un chisco máis sobre o meu xogo, que me está comendo aquí a vida mentras falo. Agora sí. Pois iso, entón, o Torvelobo o que fai é cando estás disfrazado de Torvelobo, pois pega un chimpo así. E con este chimpo podes destruir cousas. E con ese botón abro aí. A verdade, é unha especie de Super Mario Odyssey, pero máis sinxelo o que xoguei. E só temos un único botón. Segundo disfraz que teñamos, ese botón de acción fará, neste caso, un salto, con outros fará outras cousas. Nah, me romper o denuncio ao metro, non. Aquí non rompades cousas que logo teñes que recollelas eu despois. Imos a ver se pode ir por aquí, sí. E basicamente, pois ten unha mecánica tamén de que hai que recoller unha serie de obxetos que non lembro cal é, pero ao final tamén un pouco como as lúas do Super Mario Odyssey. Ah, vale, sí. Pois sí. E logo a música é como Nights, que neste caso é autoplaxio, como o Café Quijano, que se plaxaba no mesmo disco, cancións unha detrás de outra. Porque a música esta é, cambia un pouco a melodía, pero a instrumentación é... Entón, hai que conseguir estatuillas. En vez de lúas, como no Super Mario Odyssey, estatuillas. Canta máis estatuillas, máis mundos podrás visitar, e de logo atoparémonos por aí. E o que vai pasar, seguramente, que vai haber unhas estatuillas que con este disfraz non podemos acceder a elas, pero logo imagino que un disfraz que conseguiremos en fases posteriores. Volvemos aquí. Home, o de Café Quijano sabes que se autoplagia no mesmo disco. O sea, desde Brasil era o mismo que Nada de Na, era o mismo que non sei. Super Lucky Tail ainda non o provei, pero non sei se de mecánicas. Imagino que máis este é moi sinxelo, se te digo, a nivel de cousas que facer moi sinxelo. Visualmente pode ter un aire tamén pola situación de cores. Agora metemos aquí un espello, dun que entramos, saímos do outro. Buah, flipas, isto nin Nolan. Vale, imos ver isto onde nos leva. Isto lévanos a que non chego, pero igual desde aquí sí. A ver. Sí, o problema é este, mira, comentábalo xusto outro día onte na Radio Galega, porque estábamos mirando xogos para xente que non se meta a xogar por primeira vez. E claro, un dos problemas principais é o tema das 3D, porque aquí o 3D... Ui, un malo. Un segundo, perdoade. Este parecese moito a Nights. Esos son, como se chamaban os sin corazón do Kingdom Hearts, non? Un pouco ese concepto. Entón, claro, ti cando estás xogando ahora con mando, por exemplo, analóxico, moito xa estamos habituados a
Joystick esquerdo moves a personaxe, joystick dereito moves a cámara. Pero claro, isto dito así de primeiras para non xa nos en recaixón, pero hai outra xente que igual pois ten que pillar, é como os pedais do coche. Pois ao principio igual o de embragar e frear e todo iso, pois non é tan doado. Entón, eu recomendo comezar por un 2D. Podes tirar dos Sonics, por exemplo. Teña cousa que son rápidos, pero non morres tanto, senón vas polos Marios. O Crash Bandicoot, os clásicos son un bo híbrido, porque aí xa van mezclando un pouco frases con profundidade, outras con, ainda que máis ben moi recto camiño, digamos, con outras así en lateral. E logo sí, un xogo como... Teño que probar no Super Mario Bros, pero sí, non sei se é tan exigente. Claro, porque se estás o Super Mario Bros da NES é un xogo difícil, o Super Mario Bros da NES a día de hoxe, sí. Pois aquí como vedes teño un novo... Bueno, saca aí o denunciómetro. Yoshi. Este movimento é Yoshi. Confirmademe no chat se é ou non é. É que faltalle botar a lingua. Pero bueno. O sea, dame un pouco mágoa. Sí. Dame un pouco mágoa porque visualmente non está mal. Non corre moita personaxe, pero bueno, entendo que haberá algún tal. Sí que ten este efecto chulo. Mirade un pouco como vai o escenario, que se vai desplegando o do fondo. Bueno, ahora xusto poño a cámara da peor maneira. Pero vedes aí o fondo, está nun plano e vedes como un desplegable. Ese detalle está curioso. E creo que na seguinte fase vais a acentuar máis. O sea, dai ese tipo, bueno, isto é un sono, entón... Un soño, perdón. Sono é cando tes ganas de dormir. Isto é un soño e... Bueno, dai un pouco ese aspecto onírico. Pero sí que é un pouco pastiche todo, Pois tes razón tamén. O sea, non é tan... poliéster tipo Little Big Planet, porque tamén hai o Yoshi último este da Switch, é un pouco Little Big Planet, non acabado. E agora ven aquí unha fase bonus que é un pouco, xa veredes. Vou un pouco de Balan Wonderland ao final, Faltame o gorro. E nada, un Quick Time Event. E a música agora é moi Super Mario Odyssey, cando están así en zona na Nova York, esta que non é Nova York, pero bueno, xa sabes que digo. Sí, metais en xeral. Hai algún saxo, pero tamén hai metales en xeral. Bueno, a lección recuncheira que vos podo dar agora mesmo. Un saxo é un instrumento de vento madeira, non é de metal. E diréis, por qué? Porque a cana, donde se fai o son, é unha palleta como un clarinete. Entón, é vento madeira, e polo timbre as cualidades, é vento madeira. Ata aquí a ensinanza de música de hoxe. E que teño unha seriedade con esta pinta dicindo eso, que xa vesti. Ai... Pois nada, aquí temos os que se disfrazan. Nada, podíamos investigar un pouco máis. Aquí imagino que o clásico. Ahora que podo saltar máis, fago así, entón pillo isto, non sei que tal. Unha leria. O sea, o que vexo que vai ter unha serie de mecánicas. Non sei se chamaríamos Metroidvania, en canto a que vas ter habilidades novas e tens que volver atrás para conseguir cousas. Non sei se eso é Metroidvania exactamente ou non. Pero bueno. E aquí chegaríamos ao final e xa está. E pouco máis. Sí, pois igual sí. Claro, eu en Mario 64 non lle din tanto. Pero entendo que... É que, non sei, claro, hai os colectatón, chamanlle, non? Os que son como maratóns de coleccionar. Que entendo que tamén é o Banjo Kazooie, o da 64. Que non o puiden probar. É que non sei moi ben como chamalo. No Odyssey ao final é un xogo de coleccionar lúas.
máis alá de... Porque a trama... Si, hai unha trama, pero tampouco... Ao final ten un peso relativo. E máis tes como 9-10 planetas que son como mundos abertos, no que estés como mini retos para conseguir cada lúa. Cada unha tes que romper a cabeza como podes chegar a elas. Non todas teñen unha única maneira de chegar. Entendo que neste tamén cos disfraces igual con... Poden chegar varios distintos. Si, no Odyssey foiselle co das lúas, porque creo que o rematas con... Bueno, non tens que ter un número exacto, tens que ter un número mínimo, creo, de 200 e pico, pero logo podes chegar a ter 600, e logo ainda che dan hasta 999. Creo que iba por aí. E tes como, entonces, como 3 bosses, ainda co primeiro e o final bo. O Ben Death non o xoguei. Este vai estar máis interesante co tema do desplegable. Denunciómetro tal. Bueno, tamén os plataformas agora. Imagino, este me decías o do raposo, que non lembro agora o nombre. O Super Furry Lucky Tail. Como ves. Tal. Bueno. E aquí basicamente que isto que para seleccionar disfrazo, como vai a cousa. Bueno, esta música de The Nights. Torbelo, tal, vale, nada, sí. Ah, para equipar e desequipar cousas, vale, moi ben. Pois todo correcto. Non ten tanto. Isto é porque intenta facer moitas cousas ao final, Pero mira, claro, aquí o efecto este que decía desplegar. Logo hai unha cousa que me arrollo moito. Non sei se... Ahora en vedes como... Vedes uns circuliños aí facendo pop. Digo eu, para qué? Non, se tes na canle de Ragnarok, que se non lembro mal, buscando Ragnarok H... Ah, no, eres Javier Casariego, ¿no? No YouTube. Pon aí ligazón. Se non dou yo aí. Tal. Claro, as gotiñas esas que aparecían, dicía, van co ruido ca música. En plan, vale, ok. Nada, mira, esta, denunciómetro, Super Mario Odyssey. E que hai unha planta no Super Mario Odyssey que é isto tal cal. Pois nada, os que se andades por aí. E isto é a demo, Cando xogues o xogo inteiro, xa o denunciómetro xa morreu. Mas a ver, o efecto este de que se vai aí o rollo isto que se vai botando para baixo está chulo, está curriño. En Switch é peor, en Switch é chunguiño. Nada, isto unha caixa do Mario, de interrogante de toda a vida. Eu non me rindo, eu creo que aquí podo subir. Nah, pois logo. Ah, espérate. Claro, ahora podo cambiar. Me transformo en Yoshi. Imos Yoshi. Pois non. Nah. Vou por outro lado, tampouco. E a cousa é que é tan básico eso, que só tes unha única acción por... Claro. Por disfraz, que é un pouco... Podo coller a maceta aquí, pero non sei moi ben que facer con ela agora mesmo. Ah, Dragoncín, que presentaba o Lingo. Que o rei do polo frito. Dragoncín. Moi ben, chao. Vale, este dispara, moi ben. Ah, pero non salta. Entón, claro, a cousa é salto con un e cambia Dragoncín. Home. Entón aquí o problema é que igual a animación de cambio de disfraces non é que sea super longa, pero sí que corta o ritmo un pouco. Só tens que facer así unha cousa así. Bueno. Final temática era Enroido, que queredes que faga? Se temática Enroido. Entón, por exemplo, con Dragoncín, imagino que... Ah, bueno. Sí, entón, valerime tanto Dragoncín como lobo valen para romper bloques. Entón repites un pouco coso. Eu creo que para rapaces pequenos sí que pode entrar ben. O sea, non podo dicir que sexa mal xogo. O que pasa é que o vexo pouco fresco, pouco original. Probablemente eso lle das a un rapaz. Sí, a ver, eu estaba un pouco eso, era Yuji Naka e toda esta xente do Sonic Team que anda aquí detrás, entón, bueno, pero un pouco que fixeron. A nivel artístico está ben, pero é un pouco esta estética tamén de algún JRPG que tira hacia cartoon. E queda así un pouco neste. Non sei que acaba de pasar, porque me están facendo aquí o...
non entendo que acaba de pasar. Vale. E agora aquí, claro, ahora perdín o disfraz a planta, non sei onde deixei. Vale, non me fai falta a planta, moi ben. Os ovos non teño moi claro para que valen. Refiremos de aquí, na vida real entendo. Chico, ¿sabes lo que es la mitosis? Pues eso. Non era eso, verdad? Pues nada. A demo creo que son estas dúas fases, así que tampouco tal. Agora entendo que igual co dragón podes ir para atrás para a fase anterior e desbloquearás unha cousa nova. Por exemplo. No. Dragoncín non, pero ti sí. Efectivamente, pues nada. Bueno, ti eso non mo dis na rúa, E outra vez, estos quick time events que non teñen moita chicha tamén, ao final pum, daslle. Pero é que tes unha marxe brutal. Que carre moito, Bueno, moi ben. Faltalle un pouco de brío aí. Por exemplo. Esta parte da música está guai, pero xa vos digo, a nivel xogable estou quedando un pouco como estaba. E non me queda moi claro que é o que está a pasar aquí. Vexo aquí que o señor este fai aí filigranas. Son un Power Ranger que voa. Pero en fin, pues nada. Aquí está unha versión xigante do señor, que me dá moita confianza. Hola, que tal, chico? Tes Amazon Prime? Moi turbio todo. Bueno, es igual é máis do Animal Crossing, non? Non hai un granxeiro no Animal Crossing. Non teño ni idea, Vale, sí, sí, que inventazo. Entón aquí son un lobo e rompo isto, non? Se salto enriba. Non, teño que ir polo lateral. Veña, vou molestarme en facelo. Non hai nada. Era só para que non des a volta e eu teño que sair así. Ou así non saio. Moi bo invento. Estupendo. Diseño de niveis un 10. Sí, está arriba non o vin, pero bueno, sí. Temática do agro. Aí a mazorca ben grande. Como vos gustan as mazorcas? Ben grandes. Moi ben. Moi ben. Aquí hai algo que non sei como se desbloquea. Xa me pareceu no outro, pero bueno, imagino máis tarde. Estas pezas caen ao chan. Mira que se caen ao chan, estou non liando agora. No. Fai un pouco mareo ao fondo, eso sí. O sea, o único así original que lle vou dar é o tema do fondo. O resto... E logo que a música, pois bueno, é moi relaxante. O sea, non? En ese aspecto, para estar así como diría efectivamente. Iba por aí a referencia, Javi. Vexo que... É o ideal, falando así dun xogo infantil, facer ese tipo de referencias para ter a todos os públicos aquí. Pois... Jolín, que... Ui! Tochino! Pero é porque moi tocho? É porque é un cochino? Ou porque é moi chino? É tochino. ¿Este que fai? Este? Pues, mira, bueno, adiante, digan vostedes que movimento é este.
En fin, maravilla todo. Lo nunca visto. ¿Qué tal? Espera, que me está saindo... ¿Qué está pasando por aquí? Que me está entrando unha muñeira. Que teño aberto por aí? Que está a soar? Pero un momento. Espera, que estou toleando, non vou quitar. Que me está sonando aquí un... Boas de Afix. Eu creo que sei o que está pasando. Espera, ímolo escoitar de fondo. Pois isto, digo vos o que é. Que en algunha pestaña de algún Firefox que teño aberto as tanxogueiras. Que, por certo, mañá están as tanxogueiras aquí ás 10:15. Estaremos tamén Rita... Cabo. Creo que sí. Logo digo ben o apelido. Ferliñares, que andaban por aí polo chan, non sei se sigue. Entón, nada, sei que eu fan directos luns. Efectivamente, tiña aí aberta a páxina do directo. Isto xa me pasou onte, que tamén tiña aí un directo aberto do día anterior e comezou a soar aí. Eu estaba no salón e comezou a soar. Xa solucionei o problema ese. Pois iso, mañá, lembro, xa que estás por aquí, xente, estarán as 10:15, estarán as tanxogueiras por aquí. Falaremos un pouco do single que sacaron, Midas, e tamén un pouco de se teñen aí relación con videoxogos, e tamén, pois, aproveitamos e falaremos de videoxogos musicales con elas, porque teño que investigalo, pero non sei se hai algún pandeireta giro ou algo así, pero bueno, temos que mirarlo. Senón tamén creo que Fer Liñares anda traballando no tema, así que iso, faremos sobre tal. Imos ir rematando a banda Wonderland, porque ao final a idea de hoxe é rematar ante as 10 e darlle un pouco o Dynamite Heady. E o Dynamite sí que me interesa así tal. Entón, nada, como vedes todo, si, espera que tengo que activar aquí o menú de Xbox, moi ben. Ahora acaba de desbloquear o salto do Mario de chimpar para baixo ben forte. Sí, hai o Taiko Drum, que hai uns cantos para Switch. Do Switch teña demo, ves? Ese, por exemplo. Que pasa aquí? Se me tiro aquí? Ah, eu pensei que era auga. Sí, en Xapón hai mogollón, porque de feito os primeiros xogos con guitarra musicais eran en arcades de Xapón. O que pasa que aquí colleu... Bueno, Harmonix foi a desenvolvedora, non lembro quen distribuiu o primeiro Guitar Hero agora mesmo. Logo xa se popularizou co 3, que se non lembro mal, pode ser EA, no, Activision. Ahora estou mezclando distribuidoras e cousas que non son distribuidoras. Entón, digamos que os Rock Band, pois, o sea, Rock Band, Guitar Hero e Rock Band, pois foron máis coñecidos en Occidente, e porén, en Xapón non, o Guitar Hero non ten así tanto tal. Tamén polo repertorio, pensade. Ui. Bueno, Indiana Jones, outra, aí, o denunciómetro. Ah, que me persegue. Ah, vale, vale, puzzle complicadiño, vale. Ah, perségueme porque isto é un mundo esférico e tal, vale, xa entendo, moi ben. Todo moi ben, moi traballado, moi xenial. Si en Nintendo DS recomendarame uns cantos cando... Bueno, aí atrás tamén cando quixera facer algún. Sí, moi ben, moitas grazas. Preguiza todo, Vale, agora vou poñer o porquiño. Ah, xa non teño o porquiño. Que pasou? Ah, porque morrín. Cando morres perdes un disfraz. Entón teria que volver a por el. Necesito contexto para ese snitch do Dara que acabas de poñer, Javi. Pero bueno, en fin, creo que máis ou menos o xogo xa está visto. Vedes un pouco que pinta ten. Salo 26 de marzo. Eu creo que de primeiras non o vou a mercar. Bueno, hai un xefe aquí, tal. Bueno, pois quedamos aquí. De momento co Harry Potter. Sí, seguro que hai cosas de Harry Potter aquí. Imos deixar de momento por aquí o Balan Wonderland. Wonderworld, joder. Sempre digo o que non é. Mira, teño aquí un chat doble. Isto non esperaba, Isto é Christopher Nolan. Imos ir agora entón a facer primeiro tempo de momento con... Creo que teño aberto por aquí. Non abrín, non me digas que non. Ahora movín tantas persoas. Aquí está. Ben, imos a facer isto por aquí. Imos botar, antes de cargar o Dynamite Heady, un GeoGuessr que outro día comezamos.
Ah, no, pero Battle Royale non. Explorer Mode. Espérate, non. Vou ir ao comezo outra vez. Entón, orbe dorada. Ah, vale, xa sei. As boliñas estas do Quidditch, non? Pois imos facer unha cousa que fixemos xa outro día. E como non temos a versión de pago do GeoGuessr, pois danos para unha partida. Pero así, tamén entre xogo e xogo, pois damos unha volta tal. Entonces aquí, o GeoGuessr, para que non coñeza, isto consiste en que nos plantan un sitio aí aleatorio dentro do Street View e temos que precisar, pero moito, en plan casi de quedarnos a, creo que a menos de 10 metros, non sei canto de mínimo, para sacar o tope da puntuación. Senón, canto máis lonxe ou afastado nos quedemos do sitio real, pois menos puntos. Pero tamén hai o tempo. Entón, o que vai pasar agora é que nos van poñer 5 sitios de Galicia e hai que intentar adiviñalos o máis preciso posible. Efectivamente. Así que aí no chat, se coñecedes cousas, pois tamén pasadevos a ver que se sabemos onde está. Vale, Coirás a Corna. Pon aquí este cartel. Coirás a Corna. Pois de primeiras non ten moi claro, pero imos ir por aí. Non podo ir por aí a Coirás. Quero ir por aquí. Ai, por aí non paso o coche de Google. Ah, vaya por Deus. Vale, entón isto, a ver, pistas para xogar aquí en Galicia o GeoGuessr. 70 tellados negros, soe ser zona Lugo hacia o sur. Ou máis hacia o leste. A cousa é atopar cartéis rápidos. Teño que quitar yo da publicidade, todo isto. Aquí, a ver, aquí hai un cruce. Ui, que me pasei. Portela de non sei que. Espera, pero Concello de Piñor. Onde está Piñor? Onde está Piñor? A ver, Coruña non é. Pero claro, poñerse a buscar Piñor aquí entre todos estes nomes non vai a ser doado. Quéreme soar Ourense, pero podría ser Lugo tranquilamente. Este é un survival horror no que te bota no medio do monte. Efectivamente, o Resident Evil 4. Así comezou. E a xente non sabía se iso era Galicia, de Euskadi ou que carai era iso. Pois nada. Preto do Carballiño. Moi ben, aí estamos. Carballiño. Eu sei onde está Carballo o grande, non o pequeno. Detrás de ti, imbécil. Efectivamente. O Carballiño. Ai, mire, pois non é mal, era Ourense. Carballiño. Veña, Farún, por fin chegaches. Chegaches no momento xusto. Carballiño. Dixemos que isto era Piñor. Dixeches preto do Carballiño. Aquí está Piñor. Aí está. Vale. Entón, que sitio era que nos dicía antes que... Return to start, eso. Coirás. Vale, entón hai que buscar aquí Coirás. Ou a Corna. Coirás, a Corna. Coirás, a Corna. Como hai o chat, de momento non estás comentando nada, vale. Bueno, se non deixámoslo por aquí. A cousa é facelo tamén. Temos... Se fixésemos todo perfecto, hai que facelo en 12 minutos para quedar de primeiros, pero non me vexo capacitado. Entropía, se pasas por diante da pantalla, pois malamente. O sea, non vai ser Piñor centro, ímos xogar por aquí, ímos dar Llagués. Eu creo que a menos de 3 km estamos. 5,4. 4.240. Habría que darle mellor, pero ímos darle a seguinte, que senón logo non nos dá tempo tal. Vale, entón aquí estamos. Isto ten pinta de ser non é a P9, zona de freado de emerxencia. Sí, a ver, aquí o reto sería facelo en... Claro, teño que mirar que había unha opción aí que creo non marquei e tal. A opción era, se me puxese a facer todo 5.000, facelo menos de 12 minutos. Pero xa un pouco así para ir adivinando máis preto. Entón, isto, bueno, nin mirei se era a P9. Ten pinta da P9. Isto ten unha pinta da P9. Sí, pero pode ser a 6, que di aí Padornelo. A ver. Cartel, saída. Hai que ver a saída. Entón, saída 479. Pois isto vai ser a 6, entón. A 6, altura de 479. Saída de 479. Entón, eu creo que é a 6. Que temos por aquí, tal, BCRA, todo isto. Cousa é, se na Coruña está os 600 e pico, 120 km, ten que ser máis pasado Lugo. Eu creo que por esta zona aquí. Non sei onde dices Padornelo. Imos ver a ver se hai algunha saída por aquí. A parte da...
Saída de servicio. Aí tiñamos un cartel. Veña, marcha atrás, chica disco. Castro Verde o Corgo. E onde estamos? Castrelo, Pedrafita del Cebrero. No, non vai ser. Bueno, eu creo que é a 6, non? Vos que dices? O Corgo, aquí está. Vale. Entón. Pasa, entropía. Veña. Volvendo para aquí. Este sitio xusto. O Corgo. A 6 fixo. Ten que haber unha saída do Corgo. Que entende sea por aquí. Eu creo que vai estar por aquí. Vou dar ya que es. Imos facelo así rápido. Hai que rematar antes de tal. 7,8 kilómetros. Que era máis... era Pedrafeita. Bueno, sí, máis ou menos. Imos ca seguinte. A ese... Ui. Pero, onde me metiches? Aquí. Estaba sucia. Ui. Pero mira como teñen aí as... Mira como teñen aí os postes das farolas e todo isto. Isto está moi mal, A ver, isto sí que xa estou completamente desubicado. Digamos que isto a P9 non é. Hasta aí ben. Pode ser o Rosal. Pode ser que outro día xa me xeches o Rosal outra vez. E non cadrou. Descoñezo... Ui. Descoñezo o Rosal, onde está? E que mira, xa o Google Street View está flipando. Que xa vira el só. Por aí non podo. A ver, Concello de Sanxenxo. Ui, dixen mal. Sanxenxo. Agora sí. Vale, pues imos ir por aquí rápido. Sanxenxo. Joder, ahora non sei falar. Manda cara. Sanxenxo está aquí. Entón, vale. Entendo que isto non é... Obviamente non é Sanxenxo. A cousa é onde imos dar por aquí. A ver, hai que ver onde... A ver, o mar está cara... Non hai mar agora. E logo hai que volver onde comezamos, claro. Muiño da Virta. No, pero eso non vai ser... Non vai sair aquí Muiño da Virta aquí, nisto. Que creo que Sanxenxo... Buah. Igual é a zona esta que é moi verde. É pouca estrada por aí. O Sol, pero o Sol, a que hora tomaron esto, Farun? Porque igual... Espérate, a ver, aquí hemos chegado a civilización. A civilización. A zona con letreiros, quero decir. Donde hai rotondas, que a rotonda non teño moi claro se é un síntoma de civilización ou non. Bueno, xa que estamos con tempo, imos ler este bonito grafiti que deixaron aquí, que di: cando sube a audiencia, baixa inteligencia. Que bonita mensaxe. Así que estamos aquí moi bárbaros, moi ben. Non subamos, que se non volvémonos imbéciles. Acá vale, de Palo Hasser, ok. Bueno, Volk, que aparte creo que controla un anaco do tema tal. Pois, mira que ben posta a frase aquí, neste momento en concreto. A cousa é... Claro, xa dimos tantas voltas que ahora mesmo xa non sei se estou na mesma dirección na que comezamos. E o mar non está por aquí. Vou deixar aquí nun... A ver, por aquí... E ver a canto estamos, igual é para outro lado. Sí, isto é por se queredes pagar, pero de momento non. Boas, Jenny Dorf. Xa, continuo co xogo. Pois mira, nin tá mal, 2,7. É que máis preto fixemos de momento. Era do outro lado da G41, que creo que esa é vía rápida. Vale, pois quedanos dúas. Outra vez voume a xogar a que isto creo que Coruña, porque eso ten pinta de refinería. Teñen callo, con esta zona. Único, espérate. Isto, mira, é que sei onde estou. Isto é a 55. Mira, se moverme o sitio. Imos aí, veña. Imos aquí. Entón, Marineda, onde está Marineda? Marineda. Home, se me poso un así. A ver, que me ubico.
AG55, moi ben. Entón, Mercadona, moi ben. Entón, e aquí. E agora, vos, se me queredes creer, créedeme. Se non, congratulations, spot on. Máximo, a 7 metros. Veña, vamos aí. E por que non o puxen na estrada? Se o puxese na estrada xa estaba casi. Ai. No hai nada como que che poña un sitio polo que pasas. Home, claro, isto está moi ben. Non sei canto é o marxe para que che deixe de estar 5.000, pero bueno, é que está xusto ese desvío da estrada é se queres ir por Arteixo por estrada normal ou se queres pillar a autovía de Carballo, que tamén hai unha pexa aí fermosísima que cada ano sube aí un pouquiño. Aparte, cada ano novo pasamos pola peaxe e dicimos, esta non era canto está. É un divertimento. Imos con esta que de momento, digamos que é zona con poucos edificios, hai toxos ben bonitos, eso sí. Pois non sei pon ir para ir a ver se nos dá alguna pista aquela nave. Ancares, ti por aí Farum. Podría ser. Fábrica de pizarra. A ver, bueno, aparte claro, aquí, bueno, camionaco, atentos aquí que hai o... Moi ben, Cafersa. Bonita pedra. E non hai moito máis. Nada, saída de camión será iso ou alguna cousa así. Pois non temos moita pista. Por aí é que non sei onde. A ver, esa estrada, pero non vai ter moita pista este cartel. Nada, 5. Espérate que hai un icono aí dun escudo dun concello. Buah, pero o pixel non dá. A ver, o mínimo, canto... É que eu non saco... Entendo que é o escudo dun concello, pero non cho saco nin de broma así. Con esta resolución. Isto nas películas en CSI farían aí interpolado de imaxe do pixel, non sei que, el ese, sí, veña, vai por aí. Vale, pero hai unha canteira, parece aquí, non? Algo que están aquí furando na pedra. Quiroga tamén unha suxerencia que sai moitas veces. Dismo convencido, en plan como estou convencido que era a autovía de Carballo antes. Vale, e hai casas por ali ao fondo. Pasa para chegar a elas. Claro, isto é interesante co tempo. Pareceme que estou subindo o monte, realmente. Buah, é que nin idea. Vale, e a casas... Mira, aí sí que hai casas. Dame impresión de que sí que pode ser zona Lugo. Porque creo que é o teito negro, non? Mira, ali creo que hai... No, hai casas ou tal. Hai que acercarse polo menos eso. Non estar máis lonxe dos 10 km. Vale, os cubos de basura soen ter aquí Xunta de Galicia ou sí, Xunta de Galicia. Pois nada, pois este non tal. A ver se hai outro cubo de basura. Aquí están facendo... Espérate. Está duplicada a foto, digo que isto románico non é, pero claro, sale duplicada a foto como a farola de antes. Xa decía eu que cuarto románico non iba así. A ver aquí, quen vive aquí? Eso era un programa tu vegano, sí. A ver, veña. Señor, preguntamos aquí, señor, imos ben para pondimos? Boi, aquí estaban facendo obra, Eu creo que ese cubo de basura tamén tiña o da Xunta só, non? Espérate. E aquí aparece o cubo. Onde está o cubo? E do outro lado xa non lle poñe nada. Bueno, pero polo menos teño unha taxa de cubos do lixo. A ver. Que pon aquí? Xunta Galicia, Concello de Carballeda de Valdeorras. Eso ven sendo, imagino xa cerca do barco de Valdeorras, non? A ver, onde estou? O barco. Está cerca de aí. Sí, non te perdes. Na túa vida. O sea, pero claro, igual se vamos a Valdeorras, estou non xogando que está en Ourense. Vilamartín de Valdeorras. Está o barco de Valdeorras, ten que estar Carballeda de Valdeorras por orden alfabético, por onde cae. Vou non marcar por aquí, pero non teño moi claro.
Igual, bueno, vou deixar aquí. Por ir rematando, vamos ver se estamos preto ou non. 12 km. Bueno, era máis abaixo do barco. Aí busca un poquinho máis. Bueno, pero polo menos... Bueno, 12 km, non está mal. Compensamos co 7 metros de antes. O sea, sabes? Casi tal cual. En cualquier caso, preparado. Bueno, en total, 21.197 puntos. Oye, pues ni tan mal. Pues ni tan mal. Pues moi ben. Entón, xente do chat que está despois, queres darlle outra aquí ao GeoGuessr ou damoslle despois? Imos darlle despois. E logo, porque o GeoGuessr te podemos xogar unha do que queiramos e logo o desafío este que che poñe en diario. Entón, imos ir agora un rato co Dynamite Heady, que era outro xogo así de disfraces que vos decía antes. Entón, deixame aquí un momento. O Dynamite Heady, así, meto contexto mentras, é un xogo que saiu para Sega Mega Drive, Fisher Treasure. Nada, benvidos tamén os que estás agora entrando aquí desde a canle de Enxebre Gamer. Un total de 11 persoas que estás por aquí. Pois nada, que estamos hoxe aquí, como vedes, con unha apariencia impecable. Isto é normal, normalmente sempre vedes un señor loiro con barba castaña. Estábamos xogando ao GeoGuessr e agora imos darle un clásico de Mega Drive que é o Dynamite Heady, no que tamén hai unhas mecánicas un pouco así de entroido. Digamos que vas cambiando caretas, cada unha con unha función distinta. Logo volveremos a xogar o GeoGuessr. Boas, Marta. O que teño que facer é eso, comentarvos que saiu en Mega Drive, é un xogo de Treasure, escrito Treasure, e digamos que agora o que imos xogar, a versión que imos xogar hoxe é unha versión que está no Steam dentro da recopilación de xogos de Mega Drive que está no Steam. Entón, deixa un momento que arranco aquí a máquina da Mega Drive. Creo que xa podo por aquí ensinárvolo na pantalla. Grazas, Alexandre. Espera que un segundo, está cargando. Correcto. Esto, cousas de... Bueno, mellor isto, abrir unha aplicación que andar desenchufando consolas. Se estáis xogando aí, eso é un volume atronador. Ahora sustarei. Esto manda aquí, que no. Vou cambiar. Gracias polo seguimento, Alexandre. Benvido. Vou baixar o volume, me está atronando. Agora sí. Pois aquí o tedes, este é un pouco o resumo dos xogos de Mega Drive que teñen aquí na intro esta. Boas, Islax. E agora na ficha vou cambiar aquí, que vamos xogar ao Dynamite Heady, para que conste en acta. Mega conducción. Sí, ao final non hai que traducir todo, que se non pasa como lembro, creo que era o Xornal de Galicia, que tiña un traductor automático. Entón, na época que había unha presidenta do Parlamento que se chamaba Pilar Rojo, traducino por Alicerce Vermello. Bueno, moitas cousas destas dos correctores automáticos hai. Poucas nos están pasando. Entón, bueno, para que non controle tamén isto que tedes no Steam, digamos, o emulador oficial, ou a maneira de emular xogos de Mega Drive oficial que temos no Steam. Agora mesmo tedes unha oferta para mercar os 50 e pico que hai. Non sei se son 50 e pico ou 40 e pico, pero non. Están a 7 euros, co cal, se tedes a curiosidade de querer xogar unha maneira, digamos, legal agora mesmo, esta é unha opción boa. Problema, ten un pouco de input lag o xogo, o cal... os xogos en xeral, co cal non son xogables, pero algúns sí que che complica nos modos máis difíciles de xogar. Non, nada, eso, temos por aquí, pois isto, estes favoritos ten aquí, Alex Kidd, Allen Soldier, bueno, ves que hai un pouco de todo. Todos a 7 euros. Se das con eles, o sea, unha oferta do 87%, de prezo. Se non, cada un deles por separado soen estar a 1 euro, salvo algún que está a 5. Pero con isto, todos estes que estás vendo aquí a 7 con algo.
Sí, o do input lag non o entendo. Eso, tedes o Wonder Boy, Virtua Fighter 2, este é un pouco unha cousa que engañifa. Os dous Toei-Yan. De Shinobi hai o 2 e o 3, diga. Bueno, creo que hai os 3 de Shinobi que hai para Mega Drive están. Light Crusader, o sea, tamén un pouco de rol. Mira, Fantasy Star, que isto sei que Javi ten máis input lag a versión que hai de PlayStation 4. Iso sí, porque a versión de PlayStation 4 eu son notei outro día. Espera un segundo. Estaríamos falando que sería esto de aquí. O sea, mismo que hai no para Play 4, pois pues isto para tal. A diferencia é que en Steam tedes o Sonic 3 and Knuckles, que é o último sistema no que se pode conseguir o Sonic 3 and Knuckles. Por que Michael Jackson? A explicación é por que Michael Jackson. Licencias de músicas. E nada, bueno, pois que tes todo isto. Sonic 1, Sonic 2, Sonic 3D, Sonic Spinball, e tamén o Sonic 3. O pasa que o Sonic 3 teño favoritos aquí a tal. Iso. Está o Gunstar Heroes, están os 3 Golden Axe, hai algún outro que é un pouco así menor. Thunder Force, creo que hai un deles que está bastante interesante. Espera, onde está? A T. Igual non hai Thunder Force. Pues non está Thunder Force. Pensei que estaba o 3. Igual está no de Play e non está tal. Pero bueno, iso. É unha maneira de coñecer ou de volver a ter aí pendentes ou tal. Eternal Champions é o de Mega Drive, sí. Non o de Mega CD. De Mega CD non hai nada. Non hai Sonic CD. O Sonic CD sí que o tedes aparte para Steam, por exemplo. Pero eso, xogo aparte. O Altered Beast, Starring Storm, en fin, un pouco al Skid. O de Mega Drive, o bo realmente era o de Master System. O de Mega Drive tiña un control así que era un pouco esvaradizo e máis. A cousa, imos ir co Dynamite Heavy, que é o que viñemos hoxe. Pero isto, eso, ao final, cando vin o prezo, pois, aparte, merquei non teste. Digo, como lle dou Dynamite Heavy? Pois, pílleme todos, así tamén nos pode dar para algún outro día, coir de Mega Drive, en vez de coller o cartucho e pelearme aí ca Mega Drive, porque algún día non tira. Pero así, polo menos, temos unha forma máis cómoda. Está así con un pouco de suavizado, digamos. Espera que subo o volume. No, en Ropi, a ti non che subo volumes, pero xa estamos aquí. E aquí estamos co Dynamite Heavy. Como os dicía, eso de Treasure, que foi, creo que o segundo show que sacou Treasure para Mega Drive. Treasure, para explicar un pouco, era un grupo de xente que traballaba en... Creo que en Konami, ahora estou liándome Konami ou Capcom. El grupo de xente que traballaba, creo, para Konami. Vou quedarme con Konami, por unha cousa que veredes logo. Non cala, Farun, non cala. Oxe non disfrazou ni siquiera. Podes disfrazar de gata que está máis calada. Pois eso, era un grupo de xente que traballa en Konami, pero que quería desenvolver algunha idea original, porque Konami naquela época era todo tartarugas ninja, tal. Todo iba moi por IPs. Chamamos agora IPs. Entón... pois o que fixeron, pois, bueno, pois Sega chamolles a atención a proposta que tiña e meteronse aí. Entón sacaron un Gunstar Heroes que a mí pareceme un dos run and guns máis potentes que pode haber, xunto con Metal Slug. O Metal Slug eu creo máis completo como xogo, pero o Gunstar Heroes a nivel visual e de música e conceptual parece moi interesante. Entón, comezamos. Isto ten unha historia aquí. Ah, bueno, sí, teño que ir aquí. Dar restart. Start game. Gracias por pasarte, Javi. Eso. O vídeo que tiñamos que ver era do Super Furry Tale. Dixeno ben? Senón, eso, botamos un vistazo aí ao final ao stream e tamén pasamos coa túa caneta tamén para que a xente vexe tamén o contido que tes aí. Pois imos aí co Dynamite Heavy, que ten musicote tamén. Ten musicote irregular, ten temazos e logo algún que dis, cousa máis fea. Vou calar, escoitámolo, vale? Como vedes, xoga un pouco estética de que é como se fose unha especie de obra de teatro ou representación, e de lo ver polos decorados.
pillan o noso heroe, a Heidi. Esta sería a parte da música que non tan guai. Esta sálvana dura pouco, xa volvemos agora. Entón, mándanos aquí a este camión aquí e tal, ao incinerador, que está aí a 0,5 tal. Mirade cantos easter eggs, en plan Sega, Treasure, ou pon aí Dynamite Heidi, por fin xa a venda. O sea, é moito, rompe moito a cuarta parede todo o rato este show. Entón, aí, telón. E a fuxida. Como ves, son todo como andamiaxes, como decorados de televisión ou eso, de teatro. Aí está. Primeiro robot fora. Este é opcional realmente. Pasa que nos dan aí un secreto. Agora, con estos logros, pois cae un logro. E agora nada, aquí teníamos que esquivar este avión, pero básicamente con estar diante de todo. E agora pararía. E caerá decorado. Cae o decorado. E xa está. E aparece un dos inimigos que é Entropía. Saíste aí. Enfadaxeste. E como vedes, mentras están metendo aí un decorado, que parece un pouco o escenario de Honda no Street Fighter. Bueno, como vedes, o ataque que ten esta personaxe é que lanza a cabeza e lle volve e pode lanzarla nas 8 direccións clásicas. Arriba, abaixo, esquerda, dereita e as súas diagonais. E logo ten un salto. Esas son os controles básicos. Que pasa? Que logo, ímolo ver na seguinte fase, podemos mudar a cabeza por outras cabezas. Aí ven o tema do disfraz neste show, que cada unha terá os seus poderes e as súas características. Sí, speedrun hasta que deixas de correr. Pois xa vos digo, é un xogo que non excesivamente... O sea, non é injusto, pero é dificiliño. É un xogo que... Pasado con todas as vidas é dificiliño. Yes, di que sí, dixo que sí. Esta música se anda a fer ainda por aí. Esta teño a usada no podcast. Que baile, que pinta con esta perruca. Sí, e aparte o Puppeteer sí que xogaban tamén con esta estética da representación. Nada, isto é unha especie de tutorial pequeno. Aí un pouco para que vexades os tipos de... Vale, entón, temos esta que é unha especie de escudo. Teríamos esta que vai soltando estes proxetis. Ahora vai vir aquí con outra. Temos esta que é bomba, pero non sei moi ben para que vale. Ah, que teño que darlle eu para que estoute. Ah, vale, fai iso. Está ben saberlo. A ver. Ten esta que en principio somos invencibles. Esta xa vimos, esas dos xa vimos. A ver se pillo. Esta gustame moito, que é aspirador. Aí, veña. Veña a aspirar. Veña a aspirar. Non aspiras na casa, pero logo ven que colles o Dynamite Heidi e veña a aspirar. Bueno, en calquera momento podes cancelar tamén. Este ten unha especie de disparo teledirixido. Non preguntades por que ten esos fuciños. Pero ves. Tararán.
Pero si o papeter non xoguei moito, porque sei que o probei cando estaba no PlayStation Now, chámase, o que así como en plan que se pode xogar por streaming. Pero eso, probei nun chisco, pero non me parei nel. E nada, outras mecánicas que temos no xogo, pois a nivel plataformeo hai unha especie de laranxas, vou chamarlle laranxas con cara. Pois nestas laranxas con cara, vou baixar un pouco o volume, creo que está un pouco alto da música. Agora está mellor. Pois eso, hai unha serie de laranxas con cara nas que nos podemos agarrar. Entón o plataformeo en moitos casos faise así, agarrándose a isto. Aquí eu manteño o botón, o que queira, e logo eso, ao soltalo, retoma aí. Tamén sirve para pillar plataformas máis preto. Ui. Ah, vale, que estaba eu aquí liando. Por suposto. Oh, maxia. Entre a cabeza e o outro non pasa nada. Sí. E por aquí imos subindo. Pues nada, aquí plataformeo clásico, básico. A verdade é que o control do que é o salto manéxase bastante ben. Non excesivamente atlético, xa vez que non salta unha distancia como pode ter Mario cando pilla, digamos, velocidade. Xa non entramos no tema Sonic. Claro, fai un pouco donde ten a maior complexidade do xogo, pois é isto da cabeza, como por exemplo isto que acabo de facer. Pois ilo pillando o truco. Vos veis? Pois música outra vez. Sí, grazas. Bueno, no. Entón, esas mecánicas de saltos e todo iso va un pouco máis por esa cousa. Por aquí, este vai me gustar moito. A ver se me sai ben esta prova. Onde saiume ben, pero tal. O que vos decía, das 8 direccións na que podes disparar. Bueno, realmente, sí, 8 sí, porque se saltas podes disparar para baixo. Cando estás sobre a terra non, pero outro tal. Eso, sí, gracias, para lisar o pelo. Bueno, nota, o pelo que me lisarei non será este. Será o que hai por debaixo. Que ainda vivo aí. De paso vou ver. Lembraros que o 13 de marzo vai ser, xa confirmamos que vai ser sábado 13 de marzo, faremos concerto de Rock Band. Non houve cambio, están 250.000, non? Non toquei nada, xa vos digo. Vou revisar aquí, que pasa? No, está no mismo. O que pasa, principalmente os contribuidores, estou vendo que está descendo Bryce e Farun. De momento, estades aí. Tal. O único non hai límite. O que pasa é que, claro, se Farun é que soltar 10.000 e Bryce outros 8.000 e non sei canto le de soltado, canto tiñades, cardazo. Cantade, claro. E canto vos queda. Entón, nada, iso, que faremos un directo. Vale, que está mezclando aquí botóns. Faremos directo barra concerto con Rock Band. E a cousa ese facemos en plan así Alice, non cantando cancións de Alice, senón alisando o pelo. Ou non. De calquera forma, eu creo que vai estar unha cousa entretida e que temos que darlle unha pensada aí por se tamén podemos facer de alguma maneira na que podades participar no directo de alguna outra maneira, máis alá de que ter unha certa votación por o repertorio e ese tipo de cousas, pero bueno, a ver se nos ocurre máis maneiras que outro día 1 de xaneiro, pois alguna cousa bien. Cando vos mareades avisade, Ahora xa os que me quedan, que só me queda este de aquí. Ya está.
Claro que sí. Dalle. Esto é dalle, que libras. Dalle. Pues nada, estos serían os tutoriais. Os prototutoriais. Así que che meten pro xogo para facer mecánicas. E nada, agora, aí, ao Danger. Que máis cosas ten este xogo? Bueno, aquí tamén, eso, vedes que hai como ferruxes por debaixo, que é eso, como se fose todo. Insisto, que isto é como se fose unha especie de obra de teatro todo o rato. En ningún momento os conecta. E o ceo, as nubes, vedes que son así como cartóns, tal. A puntuación non ten moi claro moi ben para que sirve, porque tampouco se dan vidas, porque a vida representase nese faro que teño arriba á esquerda, que vai cambiando de cor segunda vida que teño. De aí que dixera que é moi Konami, porque eso era tamén unha cousa que aparecían nos xefes nas recreativas de Konami, por exemplo. Pois entón igual non maliso co xogo este, porque é un xogo complicado. Entón, por exemplo, aquí temos a primeira das cabezas que podemos coller. Pois eu vou darlle o martelo, porque así hai que facer caer aí o... non hai que facer caer, claro. Danos un bonus secreto por facer esa cousa que acabamos de facer, pero realmente non era preciso. E logo hai unhas fases de bonus que veremos, mira, xusto agora creo que vai ser, efectivamente, que son o NBA 2K2, todo isto, que hai que encestar nas canastas que teñen unha estrela. Se encestamos nas que teñen un balón, pois van a aparecer máis balóns. E se as metemos nunha que ten unha frecha para a esquerda e que vai máis lentas as canastas. E se metemos noutra que é así como un símbolo raro, como da bomba, ese que acabo de deixar por atrás, pois quer dicir que vai destrozar unha das máquinas de baloncesto. E se destrozamos as dúas, pois perdemos o bonus. É a maneira de perder este bonus. Aquí. Aí vai outra. Estos son os All Stars. A ver. E... aí non. Hali Hoop. No. No. Agora. No. Veña que hoxe. Aí estamos. 5. Pois agora vanos dar un número. E en teoría, se pasamos 4 fases de bonus e recordamos o número que nos vai dar aquí, o 4, pois se pasamos o xogo, pídenos o código e teríamos un xefe final a maiores. Pero como de momento non pasou iso, nada. Entón. E aquí teríamos unha vida. One up. Sí que un xogo que usa bastantes... como me gusta aspirador, Un xogo que usa bastantes frases digitalizadas. Non son moi alá, pero bueno, enténdese. Aí, one up. Por aí non poden ir, por lo que sexa. E a banana danos vida. Vedes que se puxo foco de cores raras. E agora aquí temos dúas opcións de abordar isto. Vamos usar a pluma, que isto é que nos volvemos máis áxiles e a cabeza tamén vai máis lonxe. Entón vedes que aquí non preciso agarrar unhas cousas estas. E como Treasure ten fama de ter bosses así... gustalle moito o que se chama o boss rush, o sea, coleccións de bosses nos xogos. Este non é tan heavy como outros, pero bueno, vai tendo así os pequenos mini bosses aquí polo camiño, como vedes. You've got a secret bonus point. Aí dixo, you got a secret bonus, ou non sei que máis. Entón aquí, ahora tamén temos dúas rutas. Ou ir por abaixo por ese camiño, así pequeniños, ou coller isto e, digamos que trepar. Feito, aquí veredes que
Hai aquí un atallo. Bueno. Claro, aquí pasa unha cousa. Acabo de quedarme atrapado. Acabo de quedarme atrapado. Non pode ser. Acabo de quedarme atrapado. Teño que darlle o reset. Non pode ser. Pois creo que me acabo de quedar atrapado. Ah, non, vale, abaixo. Jolín, menos mal. Non lembraba. Que susto máis tonto, que hai o de abaixo saltar. Sempre olvido o de abaixo saltar. Que eso ves, non enseña ningún tutorial. Olvídame diso. Claro, como unha plataforma. Vale, jolín, susto máis tonto. Vale, entón por aquí meternos un boss, claro. Indo por abaixo non había boss. Pero por aquí, ui, este vai ser máis complicado. Vale, imos a usar aquí con dos poderes. Vale, este paraliza, pero xusto agora non me ven ben, porque non o parei no fotograma tal. Vale, aquí pode ser útil. Ah, vale, hai que quitarle as pezas. Vale. Ai, pois entón vou parando. Ui, pensei que parara, pero parouse aí. Venimos a ir con máis cuidado, que estou aquí perdendo vida. Que da gloria. Bueno, ya estaría, ¿no? Bueno, creo que dentro de nada teño vida para pillar, porque... Ya, este xefe non o lembro para nada. E non lle po... Ui, pois matoume. E onde volvemos? Ui, os checkpoints. Sí, isto é moi da época. Non hai checkpoints. Bueno, pois nada, imos facer agora así speedrun desta zona, pois xa bichedes. Entón imos... Non corre máis. Mais speedrun non vai ser. Bueno. Pois nada, imos facer agora máis rápido. E vou pillar o camiño de abaixo. Isto agora a xente nova que lle digas no, comeza a fase desde o principio, que iso é un punto de partida, o punto próximo. No Last of Us é moito máis doado toda esta parte, Vou fazer rápido, veña. Non pasa nada. Ai. Xa está. Pero nada, ahora imos ir por abaixo. Tamén, esa ZZ poñémonos un gorro de dormir. E o que pasaría era que sería que pois recuperamos vida. Así que outra maneira de recuperar vida. Esa Z de dormir. Entón, claro, aquí cando me teña que dar conta que abaixo saltar, pode ser. Pero antes non me din conta. Cousa é... Pois nada, no, a banana xa vai outro día. E agora saímos por aquí. Hai un cadelo pequeniño ali arriba, por lo que sexa. E agora vamos con... Oi, música clásica, que agora vai vir aquí... Nunca lembro de quen esta peza, pero vos sí de la coñecer porque é clásico. Para a alegría de Farún acaban de darlle a dotarlle. Ui, que me veñan aquí estes cadelos en monociclo, por que non? Casi está. Xa está. Bueno, pois aquí vedes un pouco como van os bosses, con esa vida que aparece no foco da dereita. Tamén, neste caso, ca cor do rabo.
Pois decía o de Konami, porque eu creo que os xefes de Konami igual non con cores de verde a vermello, como neste caso, pero sí que usaban o do vermello, que logo parpadea máis rápido vermello cando tiña menos vida. Sempre, tartarugas mutantes, os xefes das tartarugas mutantes dos beat'em up de Konami desa época iban nese estilo. Yes. Yes. E agora aquí ven un momento que hai unha man que pilla esa chave. Thank you. Di gracias. Non sei se di thank you ou hey cute. Eu creo que thank you, porque parece que é unha persoa que é agradecida. Chámalle persoa, chámalle... Non sei como se chama. Chamadelle que vexades. Down Under. Imos ver, esta fase vai xogar co tema perspectiva. Non porque estou gato por aí. Entón agora a partir de aquí tamén nos podemos ir hacia o fondo. E xogo con este tipo de cousas aquí. A verdade é que é un xogo que cada fase ten sempre unha novidade, unha cousa nova que aportar, que niso está bastante interesante. A que acabamos de xogar é quizás máis tradicional. Sí, este tramo vai me custar, pois xa me costou cando fixen a proba onte de como iba isto. É que claro, e canto máis rápido que ir a facer vai ser, pero xa vou dicir. Vale, agora xa estamos, veña. Vale, pois por min vale. Entón este temos esta cousa de que o fondo podemos desplazarnos ao fondo e tamén vai como vamos aí como caendo para os lados se non temos cuidado. E xa estaría. Non, volve outro. Claro, este é unha especie de miniboss tamén, ao final. Vedes que ten... Bueno, xa está, non? Digo eu. Eu creo que isto cunha vez xa estaba. Xa se entendía que se o pasas unha vez máis ou menos malo será. Ás veces a xente pesada, Aquí temos banana e vida. E a verdade é que non teño moi claro como fan efectos de perspectiva. O sea, eu creo que vai a pixel pintado, basicamente, porque non é un modo 7, unha cousa destas que tiña a Super Nintendo. E agora ven outra fase tamén que é moi distinta, porque agora collo o gato. E que fai o gato? Pillarme. Non como Entropía, que acaba de poñerse en riba o router. Que fas no router? Pois agora temos este... Sí, unha especie de xefe ao final tamén, porque, claro, lanzanos cousas. E a cousa é se pillo algunha cabeza especial para golpearlo máis fácil. Bueno, que lle vaya dando. Acerto. Aí unha vez, aí hai outra, aquí outra. Dame sentido. Viríame ben pillar esa que bota aí. Opa, a que bota 8 chismes por aí por os lados. Está tendo ralentización de frames. Igual sí. Bueno, non vou rápido, pero vou facendo. Aquí hai que pulsar para baixo, pois non levo nos para arriba. E agora hai que cambio de sentido, correcto. Se podese pillar ese para voltar aos gatiños. E michiños. Ese que leva máscara, eu creo que nos dá un punto destes de secreto, pero xa vos digo que non teño moi claro para que sirve. Vale. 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 A música, por exemplo, desta está guai. Aí non quería cambiar.
Sí, moito a aspirar, pero a aspiradora non lle golpeamos. Aí está. Custou, custou. Xa polas gafas que non vexo ben. E aquí volvemos ter unha fase de básquet. Imos pasar porque non nos vai dar tempo a rematar o xogo hoxe. De feito, miña idea igual é chegar... espera. Guardado, aí. É chegar ao xefe da fase 4, sei o que penso que hai unha torre que está moi guai de ver. Pero xa vos digo, logo temos unha fase que é un shooter de matamarcianos, digamos. A verdade que está moi guai este xogo. De feito, creo, no top da Mega Drive, un día te teño que facer top de Mega Drive. Non sei facer polo Twitch igual en vídeo. Igual as dúas cousas. Aquí temos o clásico xogo de marionetas. Cousa é... eu gustame ir máis polo de arriba, porque logo, claro, cando matas un, o outro queda facendo as súas movidas. E digamos que me gusta máis as movidas que fai o de abaixo que o de arriba. Porque non quita que lle vaya dando aquí xa algún toque. Sí, porque o de abaixo é fácil de golpearlo. Agora... o que vos dicía da música, esta é unha cousa que a mí non me chama nada. En cambio, anterior, mola. É un pouco desigual. Cando ten musicote, é musicote. Pero cando non, é un pouco máis infame. You've got a secret bonus point. Non sei se concordades vos por aí. Veña, veña. Si, ahora bota cousas. Xa está, feito. Ah, que non era o xefe, que... ven... bueno, aquí ven os... este é moi de enroido tamén. O reto de enroido. E agora, canción que mola, vedes? Aí, fixenlle bastante dano con esta cabezada má vida. Pois nada, agora vai pillar outro disfraz e cada un cousa de ataque. A verdade que está interesante o xefe. E esa cara gordiña. Ui. Lieina, jaja. Veña, comezamos outra vez. Claro, estaba con pouca vida, non? Do anterior, sí. Ahora que teño vida a tope. Porque mal non o estaba a facer. Esta cara é boa. Que me pido outro? Dios, está vendo ralentizacións, está me chamando atención. Vale. Bueno, é que quitamos casi toda a vida. Está moi ben. Vale, hai que darlle na cabeza. Aquí o ideal. Agora paralizámolo. E agora aquí. Ah, ahora nada porque... agora sí. Ah, veña aí para... xa está, era un toque, era un toque. Ahora isto xa é vicio. Isto xa foi vicio. Ai, pero como se me moven os rizos? Isto é unha maravilla. Buah. Flipas. Buah. Pois nada. Dance show, sí. Moi de bailar tamén era tal. E nada, eso, lembrarvos que andáis por aí. Mañá estaremos, en vez das 8:30 como estamos estando normalmente, estaremos ás 10:15. Estaremos cas tan xogueiras que falaremos con elas aí un pouco de música, o seu traballo que sacaron ahora fai nada. E tamén lle preguntaremos un pouco polo tema de videoxogos. E falaremos así un pouco de videoxogos musicais con elas. Tamén me acompaña da parte de Recuncho, pois Ferriñares e Rita Calvo. Que pasará aquí agora? Outra vez, thank you. Un pouco a versión 2.0 de A princesa está noutro castelo, só que ao revés.
digo che thank you e me levome a peza esta que hai por aquí. E iso, que eso, que se vos pilla ben mañá, esos martes ás 10:15 tal, pois tamén podes preguntar cousiñas. Dicíamos, cada fase ten cousiñas novas. Pois esta vai ter esta mecánica aquí de mover o terreo. Entón temos, pois estas pezas. Entón agora, sí, non se pode tocar en movimento. Agora aquí, exactamente que había que facer eso. Esta canción que mola tamén. E ímonos a bambalinas. Que como todo o mundo sabe, detrás de bambalinas hai un señor así, en tanga, tirando das cordas. Ah, bueno, unha cousa, mira, que nunca saiu o tema aquí. As animacións de cando non controlas unha personaxe, cousa que se perdeu moito. Pero isto nos plataformas era unha cousa básica. Bueno, todo isto, claro, fixeime no señor do sumo, pero non me fixei nos accidentes laborais, que temos aí 3 persoas de verde colgadas, mas non sei exactamente que ese técnico dai. Todo moi ben. Que prevención de riscos laborais non están aquí facendo igual o ideal. E aquí, como os dicía, hai bosses, Ao final sí que hai máis bosses do que pensaba no xogo. O martelo que fai é que fai máis dano os ataques da cabeza, mentre estou con ela. E xa estaría. Lémbrame un pouco ao robot de Metrópolis, de Fritz Lang. Aquí estamos. Oxe que veño esta vestimenta. Sí, bueno, isto é unha clásica referencia ao impresionismo alemán. Clásico de Metrópolis de 1927 de Fritz Lang. Vale, esto, eses 500 puntos ten unha pinta de ¡aspírame! Sí. Pois no Sonic tamén cada un tiña as súas animacións tamén de espera. E de feito no de Mega CD collía e marchaba e perdías. Game over. Chao, me piro, muchacho. Como pasase non sei canto tempo, aí te quedas. Mira, a mí xógame, que son Sonic, non me deixes aquí esperar aquí a tonterías. Hola, vale, sí. Agora me deixas subir. Grazas. Pues sí, mira, pues da para un vídeo. Como ver, Farum? Animacións de personaxes cando non está a xogar. Creo que, mira, que ven. Como van surgindo cousas aquí en vivo, en directo. Que bonito, está a maxia da radio. Isto non é radio. Bueno, haberá que debatilo. Se a radio se ve, por que non vai ser isto radio? Ala. Pois volvemos aquí ao mundo este do escenario este. Aquí temos o momento pincho. Vamos a facer aquí un pincho. A que te refires co de idle? O sea, idle é unha cousa que non estás tocando. Idle pose ou unha cousa así. O sea, pose idle. Eu chamolle animacións de cando non te moves. Vai ser o nombre técnico que imos usar en galego, vale? Animación de cando non te moves, vale. Son invencible, que? Vale, este é un mini puzzle moi tonto. Que os proxetis que bota con forza agora ten que vir para aquí e que lle caia na cabeza. Ya está, ala, acabou o seu tanque. Sí. Porque hai os Either Games, que son estes que xogan mentras ti non estás. Normalmente son xogos de click. Entón, cando ti te vas, eso está farmeando só. Que non lle acabo de ver de todas gracias veces. Pero bueno, eso xa outro debate. E imos volver aquí para os accidentes laborais. É que isto te delo ben inspección e quitemos o xogo, Treasure. E aparte, incitando aí a disparar. Shoot. O sea, exactamente que é isto de aquí. Unha lámpada, non? Home, se mo pides, golpeo, tío.
Vale, a eses homiños hai que darles pola espalda, en principio. Un botafumeiro, sí. Bueno, pero un botafumeiro digital, Vale, nada. Agora que baixas. Bueno, agradeceche que cando caes non te mate. Quítache vida, pero que non te mate. E agora aquí, pois nada, outra parte. Aquí hai un pouco de físicas tamén. Vou usar o martelo, porque o martelo creo que lle dá máis potencia a isto. É tanto que lle dá máis potencia. Vale. Vou ir por aquí. Aí vale, pensei que iba a ter máis inercia. Bueno, uy, que me mareo, Aquí está a Ra. Esta. Bueno, como ves, hai un camiño alternativo. Claro, esto había que ir con martelo para rompelo. Non pasa nada. Aquí vedes aquí un pequeno efecto de perspectiva. Quero dicir, que son chorradiñas. Está feito todo, digamos, a man. Non é nada que estexe dando a máquina ese efecto 3D, pero que hai unha inquietude neste xogo tamén porque sexa visualmente atractivo, que se agradece. Entón aquí, vamos trepar daquela maneira. A ver se son quen de trepar. Non. Isto é unha mecánica que tamén hai moito nun xogo de plataformas que me gusta moito, que é o Ristar, pero que non é o caso de agora. Vale, teño que volver, entón. Isto pode ser destrucir. No, claro, é que aquí leína, non? Teño que ir por aquí. Bueno, non toquei porque non quixen. Porque non quixo isto. Imos por aquí tamén. Ah, vale, non é por aquí, pero consigo unha vida. Perfecto, todo correcto. Ah, vale, teñen que subir por aquí. Xusto vou subir cando non podo ir ao do lado. Correcto. Ah, agora. Ah, necesito o martelo. Co cal teño que... Onde estaba o martelo? Aquí. No. Ah, agora sí. Vale, entón. Ai. Agora sí. E agora Mad Max 2. Segundas partes nunca foron primeiras. No. Case de unha. Por aquí abaixo, non? Ui, que me mareas. A ver, no, esto tiene que... Ahora salto. Ahí estamos. Muy bien. Se non entendiche, deso tampouco teño moi claro. Efectivamente. O tiro de plano. Isto é cando o cámara pilla o desprevenido e non siga a personaxe. Que pasou aquí? Uy. Ah, vale, hai un ventilador. Moi ben, todo correcto. Ah, que dispara o ventilador. Vale, moi ben. Pois aí cos puntos por aí. Moi ben. E agora creo que este é unha zona sen xefe, pode ser. Mira, Hedy, non hai xefe. Pero Heather, que é a que nos leva roubando as chaves, que Heather que xa o gañou, entón, pero que tamén se foi. Que ben traducido todo, verdade? Non hai xefe, eña, porque sí. Este xogo fai o que quere. Eso a mí me parece moi bárbaro. E se agora quere poñernos unha fase de ascender pola torre que rota, pois colle e faino. E espero estar no certo, porque se agora presento unha fase de torre, non ven a fase de torre, queda un pouco máis, pero bueno. Debería vir. Musicote. Esta parte non estou xogando eu, vai só. Imos aí, Stair Wars. Olla aí o nome. E aquí temos un efecto así, pois xa un pouco máis tridimensional. É todo simulado porque todos son elementos 2D, pero bueno, xogan con esta perspectiva. A cousa, claro, ao gato non lle podo dar.
tiña que telo saltado, moi ben. Vai estar complicada este. Pero por que me atacas? Que che fixen? Xa morrín. Igual teño a moi alta. A min esta gústame. Ben é certo, para mí pareceme que está mellor algunhas de outros xogos de Mega Drive. Pero que nos de Mega Drive non hai cousas peores tamén. A melodía esta non está mal. Home, non é a mellor do tal. Ah, vale, que ben subín aí sen querer. A ver, vou entender que ninguén me vai pedir vídeo reaccionando a esta banda sonora. Creo que xa estou vendo que iso vai pasar. Que por certo, bueno, dos que estades polo chat falando, creo que xa todos pedichedes algunha ou biche do vídeo, así que non vos conto nada novo. Pero bueno, se hai alguén que vexa isto en diferido en forma de simulación, lembra que na canal de YouTube temos ahora tamén algún vídeo reaccionando a bandas sonoras. E que se vos presta, pasadevos por aí e deixade aí un comentario con cousas que podamos reaccionar e intentar analizar un pouco. De momento, como temos bastantes proposicións, porque o primeiro chamamento por redes pois tamén houve bastante xente, pois no próximo tamén faremos igual outras 5. E logo si queremos igual de 1 a 1 ou 2 en 2 para pararnos máis e a vez que o vídeo non sexa tan longo, porque así tamén, pois mira, hoxe falame de banda sonora tal xogo que me interesa, pois vou, entro. Que non me presta tanto porque non coñezo e non teño tempo, non? Pois así se sabedes ao que entrar. Isto igual a nivel de marketing non é tan boa idea, pero hecho que hai. Miña dúbida é, eu teño que golpear ao señor este, porque vexo que isto está chegando a un punto que non sube moito máis. Ui, ollo agora que liamos. Aí estamos. Ui. Ah, levoume. Ah, que xa subín aí de todo. Sen facer nada, moi ben. Claro, a miña dúbida, teño que golpearte. Que non lembro que tivese que golpearte. Eu lembro só de ter que aguantar e xa está. Bueno, só ahora terei que arriesgarme, pero me dar un bonus, non sei por qué. A ver, a miña idea era ensinarvos o xefe que falta e xa está. O sea, o que ven despois disto. Porque a verdade é que visualmente está interesante. Pero que a mesma... Claro, veo... Estou naliando agora aquí. Claro, veo golpearlle. Realmente golpearlle. E que non me despracio hacia a esquerda e hacia a dereita, como vedes. Estamos aí xogando ca perspectiva esta. Pois nada, xa está. Pois... non sei que facer. Vou facer un último intento, pero dándolle bastante ao gato. A tiro, en entropía. Por exemplo, claro, eu intento agora acercarme hacia él, pero realmente como se fose hacia baixo. A ver, agora. Igual é iso, teño que esperar por abaixo para que vaya por medio. Se agora vai ir por medio, no. Ahora teño que subir moito e rápido. Bueno. Pois xa non quero. Xa non quero xogar. Nasi, o fondo creo que... non sei se vai lupeando o fondo, porque eso daría unha pista tamén. Estaré confundido. Nah, aquí non podo saltar. Nah, pois imos deixar aquí o Dynamite Headdy,
Porque tampouco, o sea, a cousa era ensinar un pouco a mecánica dos disfraces que tiña este xogo. E outro día se igual me preparo un poquinho máis de pasalo, igual facer un speedrun ou cousiña así, pero ca música máis baixada para que non me proteste aí Slacks co da música. Entón, o que quero facer agora, o prometido. Podía ter guardado a partida. A mí a música destes gusta. Me entendo que os low-fi estes, ás veces os low-fi, bueno, os son de 16 bits ás veces custa un pouco, pero hai algúns que están moi ben feitos. Este xa vos digo, ten un pouco de cal e outra de area. Nunca sei cal é a boa, cal é a mala, pero bueno, eso. Pois imos darle o Daily Challenge. Este creo que vai ser por todo o mundo. Entón, eso, se me axudades aquí un pouco a ver se facemos un bo resultado. A xente con 25.000 puntos aquí, super competente. Pero bueno, se non... A ver que facemos aquí. Amigos non teño, no este. Seguimos a novo. Máximo 3 minutos por ronda. Estades listos no chat? Pois non controlo ese que me comentas, Spectrum, pero sí que hai varios xogos xa con este tipo. Eu creo que tamén hai un dos de Mickey, creo que é o Mickey Manía, que tamén xoga con este tipo de cousas. Algún plataforma se soname este efecto de derrotar sobre unha torre. Aparte, normalmente son torres cando pasan un cousa destes. Porque logo en 2D está o Chique Chique Boys, que ten unha fase de torre, que hai que ascender e logo que ascender, que é moi semellante a esta, pero non vai en esférico, vai, digamos, nun plano que non se move, que non se rota. Vale, está poniendo aí un vídeo farún, que vou ver aquí en pequeniño. Espera, ímolo facer aquí. Esto realización en directo. Fago isto así? No mo carrego. Segundo. Vou facer así. Sí, porque ven a colación. Pois sí. Xome, claro, para a época, cas poucas cores que hai e tal. Home, un pouco máis pulido o do Dynamite Head, pero claro, estamos falando de Mega Drive. Todo iso, pois sí, está curioso. Claro, de Spectrum sacasme do 1942, que é o único que xoguei. Estou aí fora. Que ao final tamén non deixa ser un xogo que era unha atracción de recreativa. Imos agora co Geo Gixer. Vale, estades aí, chat, para sacar aquí moitos puntos. Lembrad que ahora isto todo o mundo, all over the wall. With the lights and the people. Vale, hai casas ali, hai casas por aí. Creo que hai máis casas por alá, así que vou ir máis pa zona de aquí. A ver se temos unha pista. 3 minutos temos, vale. Tipo de casas, que pode ser isto? Moi plano, terreo. Que pon este cartel? Non pon nada, non vexo nada. E non vai por aí o tal. Imos ver aquí se esta fábrica hai alguna pista máis. O Battletoads, vale, pode ser. Eu creo que este Battletoads. Este señor onde é? Ten cara de ser de por aquí. No, isto ten que ser todo o mundo. O sea, pode ser todo o mundo. Eu non diría que sexa Biona. Non lle vexo calitos. Claro, ahora estamos con todo o mundo, que estamos co desafío diario. A ver, isto é estrada, a ver, unha estrada que parece un pouco máis grande. Veña, aquí, pista. Courcelles, Ranches, Montmercy. Que imos a ou é Bélxica ou é Francia, en principio. Ou podría ser Canadá. É o primeiro que se me ven. Home, ten pinta que pode ser Europa. Non sei como vedes vos. Francia. Non sei exactamente disto. É que non sei exactamente onde quedarme aquí. Non, claro, non hai ninguna población grande dentro destas. Imos marcar aquí un Francia... Zona bastante... Que hai bastante árbol por aquí. Veña, non sei. Así que non sei. Marcar por aquí de momento. Temos 1 minuto 20 para sacar máis pistas. Fíxose de día de repente, moi ben. O sea, saiu o sol, digo. Con alguna precisión máis. Se coñece Francia, en que zona poder... Porque non hai moita montaña por aquí. Ahora mesmo non teño moi ubicado. Alpes é hacia baixo a dereita no mapa, entendo. Que pos aquí? Nada, seguimos co mesmo. Concello de... Non imos chevar a Chavagnes antes de... De nada.
40 segundos. O distrito. Como miro distrito? O sea, non vale usar Google, Eu isto... O sea, non vale usar Google. Non vale usar máis de Google Street View. E onde miro distrito? Entón, para isto. Se non deixo por aí, cerca de París, que non vou chegar ao sitio, este estaba a 3 km ni de broma, e aínda así que chegase, non sei se teño moita solución. A ver, que me deixei por aí. A ver se aquí hai información, se non, nada máis. Pois non teño nin idea. 83 km, 4700. Bueno, nin tan mal, non? Eu creo que cando estaba facendo polo mundo, pois mira, nin tan mal. Puxémonos no medio entre París e o sitio que era. Creo que está bastante decente. Imos ca seguinte. Gracias, Farum. Vale, isto aquí. Quibre fruto. Que pon aquí? Boleto a 18. Reservado. A cousa é español e portugués. Ui, estos contenedores son tamén moitos de velos por aquí. Ou, bueno, igual en outros lados son iguais. Alguna idea por aí? Vamos ver. Pare, vale, isto é Latinoamérica. Porque poñen pare. Super. A ver, así marcando por aquí. Grosso modo. Para que non se me vaya a olla. Sí, xa vi. Vale, están aquí. Super. Panadería. 19 de abril. Envíos a domicilio. Vale, pero non hai ninguna pista de que país pode ser. Nin de que cidade. Vale, a ver se vamos a un cartel máis. Aí creo que hai un cartel. Donde me deixei? No, pero non é de direccións, creo. Claro, as matrículas son brancas, non son amarelas. Hai un Audi por aí, pero non sei exactamente isto onde pode ser. Ceda el paso, correcto. É que non sei... Estou intentando ver... Ui, no, ruas pequenas son. Pero onde podría chegar a unha rúa máis grande para ver se hai algunha dirección máis alta. Bueno, hai unha escola aquí. Unha E. A escola ten algún... nome ou... Non veixo claro. Si, sí, está todo xente ben. Veña, minuto e medio. A ver se que sacamos unha pista máis. Pero é todo... Ola choveu, Capitol. Se isto é Santiago. Vale, que hai, vale, hai algún cartel por aí. Que pon por aquí? Coca-Cola, vale. Viejo Ramón, Delivery. Petrobras, Mitsubishi. Aí hai un cartel, aí que cartel. Xa mo pasei. Que fixen? Volve, aquí está. Residencia presidencial, Castillo Soneira. Pero entón, Biblioteca Auriela Viera. Petrobras e Petróleo Brasileira. Pois veña, imos para Brasil así, grosso modo. O sea, realmente veterinaria. Vale, entón isto é Porto... Pero é Pare. Tamén será Pare tamén en Brasil. Aí sí que non teño nin idea. Tiña aí unha marquesina, pero non sei se me dá moita pista. Memory foam. Que hai moita cousa en inglés tamén. Sabes? Autobús. A onde vai? A onde vas? Nuevo Casabo. Onde Nuevo Casabo? Autobús, a ver. Non teño ni idea. Vamos deixarlo así, medio Brasil, medio baixo un pouco para aí. Era Uruguai. Estaba longe. Bueno, deixei en Bolivia. Bandeira na facha da escola. Ves? Se te lese, pois igual tal. Uruguai. Sí, pois en Uruguai están aí os barrios, Vai ben. Imos para a seguinte a ver que pasa. Quedan 3. De momento vemos que hai aquí plantación, pero o resto... Mima, canto por vareda. E hacia onde vou? Porque vai estou no medio de... Pode ser Andes ou unha cousa esta, vai, polo tipo de coche. Non sei, como vedes por aí? Marrocos. Pois podría verse... Carmen Ramos, isto vai ser Andes, A mí está me dando aquí zona Andes. Digo por montañas, así. Bueno, pode ser México tamén. Non? Sí.
Podría ser México. A ver, ¿qué di aquí? Solo un carril. Tío, ahora mismo estoy repartiendo. O sea, Marruecos descartámoslo, ¿no? Agricultor, tal. Vale. Campitos, alcalde. Alcalde, muy bien. Ahora estou indo máis a México, Estou indo máis a México. Vou marcar México así. Gordo modo, como digo eu, ahora. A ver se chegamos a un cartel ou unha cousa tal. Outro capítulo es posible. Gracias por su visita. Minuto e medio. A Molinares. Aquí vemos que o coche de Google non adiantou, que están sempre o coche branco este diante. E me verá, hai un cartel por aquí. A ver, que posti. Hyundai, nada. Sal. Vitivinícola La Pascana, Pisco Don Lolo. Bárbaro. Ah, vale. Santa Rosal de Lima, local comunal. Alcalde, Jorge García, alcalde. Que están de eleccións. Ah, pois sí que están de eleccións. Pente en pinta. Cielo, no. Parecen os cartéis azuis e vermellos que teñamos aquí fai non moito. Perú. Ti dis Perú. Cada momento con México, ahora no sé que me digas un razonamiento por qué Perú. Lima, ¿dónde pon Lima? Ponía Lima por ahí. Ponía Lima. Que no o vi. No, por ahí no va a haber más pilas. Acabo de leer Lima. Pero pensé que era... Vale, entonces espérate un momento, fago aquí o zoom. Perú. Ahora cando teño que buscar Perú, tardo medio ano, sabes? Es unha cousa moi bonita da vida. Aquí está. Vale, entonces sí que eran Andes. Chillaclo, Piura, Cuavica, Terrapoto. A ver. Vaiti saber. Non sabemos canto quedou. Que pasou? Rompeu internet. Non, rompeu internet, non. No, ahora xa podemos. En 3 segundos, verdade. Pois sí. Correcto. Ojo, pois leín Perú. Gracias por escoitarme, Faru. Pois está bastante cerca de Lima. Era para o sur. Bueno, 504. A ver, non foi o de Francia, que estuvo bastante ben, pero non foi o de antes, que era outro país. Por lo menos acertar país, eu creo que iso xa é o que se nos pide, porque a estrada ou tal. Pois non sei, isto agora que pode ser. A ver, agradezo que estemos nunha zona con casas. Podría ser algo sur de África, pode ser. Uy, sí, en América. Ah, vale, Mombasa Joint Terminal. Mombasa Joint Terminal. Kella, sí. Ali hai unha refinería, eso Arteixo. Isto sempre funciona da refinería. E me ver se hai un... Dios, canto... está vendo o camión aquí que non tanto a ver. Isto parece a estrada principal. Imos ir por aquí. Vuelve a los cartéis. A ver, temos aquí cartéis. Refinery Place. Imperial, non sei que. Imperial Bank, poñía, creo. Aquí creo que tiña un cartel. Isto non se lee nin para atrás. Bueno, Refinery Place. A ver se hai un cartel máis por aquí. Hai ali casas. A ver, ti que pos aquí. Mombasa Refinery. O sea, é Mombasa. A cousa é Mombasa. Dixéchesme Kenia. Kenia ven estando aquí, Nairobi. Pero Mombasa é capital de algo, que me insóame. Pasa que ahora non teño ubicadas as capitais. Mombasa é capital de algo. Alguén no chat? Hola. Eu dos capitais levaba Maputo. Si Maputo estivo Namibia, que capital que? Windhoek, no, na vida. Eu creo que Kenia, eu creo que soame máis ao sur polo tipo de clima que ten. Pois aquí Botswana, Mombasa, no, cabrón. Na costa, tienes na costa de Kenia. Ah, vale.
Ben pensado por aí. Mombasa, ostra aí. Farún. Imos a refinería. Onde está a refinería de Mombasa? Mira, antes cando poñía Joint, eu estaba pensando nun terminal ou algo así. Entón, creo que debe andar pola zona de aquí. Creo que fiar moito máis fino non nos vai dar tempo, pero... O sea, a refinería está aquí. E comezamos bastante preto da refinería. Sí, é facer zoom e buscar refinería ou algo así que nos dé alguna pista máis. Non pode estar en pleno núcleo. Mombasa SGR Terminus. Vou puxar por aquí. A ver, non pode estar, non está metida na cidade. Entendo que Mombasa é grande. Tal. Lambos de viaxe. Ah, vale. Tienes moi larpeiro tamén. Pudimos xa por aí. Sei que non é exactamente aí, pero bueno, é que 6,3 km, que eso foi moito mellor. Farún, aí parabéns. Moito mellor. Joder, está bastante máis metida na cidade. Tiña mellor marcado antes, mira. Está moito mellor que en calquera das de Galicia, casi que fixemos. Quitando a de Arteixo, do resto foi casi a mellor. Pois sí, jolín, 4.979. Puximos pola última. Estamos agora, non sei cantos puntos levamos en total. Eu creo que 15.000 imos pasar. Fixechedes un refinerías polo mundo. ¡Ostras! Vale, esto parece alemán ou un idioma xermánico, polo menos. Europa Park. Espérate, pero por onde podo camiñar neste campo? Deixasme por aquí. Se dou lido. A ver, SC Freiburg. Estamos en Freiburg. Eso é Alemania, non? Eso é Alemania, non? Entropía, agora non é o momento. Freiburg, veña. Donde en Alemania está Freiburg? Claro, isto ten dous modos de dificultade. Primeiro, adiviñar o sitio e logo saber ubicar no mapa. Joder, Freiburg pinta coñecido, non? Alguén ten o carro de Google meteuse no campo. Eu quixes facer preguntas despois de dato para o Freiburg. Bueno, vos vou sair do campo con vosso permiso. Ahora que sabemos que estamos en Freiburg, imos ver se hai algunha indicación de algunha cidade máis grande que este cerca de... Como se sae do campo? Pero que me estás contando? Pero por onde se sae do campo? Que non me deixes sair? Que non podo sair do campo? Bueno, espérate que marco, que me vou invadir Polonia. A ver, vou poñerme por aquí, así, a voleo. Pero non podo sair do campo. Que me estás a contar? Que me estás a contar? Non me deixes... Non podo sair do campo. Vale, pois nada, a xogar. Jolín, pois menos mal que teñen o nome do equipo. A ver, alcohol, chapel. Estou a ver se algún cartel daqui alguna pista de máis de ubicación. Keter Lirber, isto non son sitios. Isto non... Ergmans Freiburg, sí. No, pero non podo buscar. Es claro, no, se Freiburg intentei buscalo. Pero non o estou vendo por aquí. Flensburg, pero Flensburg non é. É Freiburg, quedamos, non? Freiburg. Faría máis zoom, pero entón voume perder aquí. Freiburg, vou marcar por aquí, así porque sexa, en Jamelín. Freiburg, Düsseldorf, no, Freiburg. Este de segunda, non? Freiburg, alguén o viu? Freiburg. Alguén dirá, isto é streaming en galego ou en que idioma é? Freiburg. Pois era máis o sur. Ah, mira, está Freiburg aquí. Está, bueno, que casi, mira, que casi Suiza, casi Francia. 478. A ver, podemos telo feito mellor. Pero nin tan mal. Non o vin. De feito había que facer... Non había que facer tanto zoom, nin tan mal. Si, o de ser na cama por se non buscar alguna cousa máis. 18.216, pois non está mal tampouco, non? A
A ver, como están as puntuacións aquí? En que quedamos? 18.000... que me poñe aí. Quedamos de... no, xa non me pon número que. Bueno, pero aquí hai xente moi pro. 24.000, o sea, hasta que cheguen a baixar dos 24.000 e logo canto máis baixes, máis xente hai. Nada, non vou ver a que posición está, pero dos 100 primeiros xa non estamos, que dúbidas non había. Bueno, pues nada, pues hasta aquí este bonito directo de xogos que usan disfraces. Estivemos co Balan Wonderwall e agora estivemos co Dynamite Heavy, un pouco de GeoGuessr tamén, que isto aquí, o coche de Google disfrazouse de xogador de fútbol e meteuse no campo do Freiburg, que ahora xa sabedes todos onde está Freiburg. Sabes de Zúrich, para arriba, hasta que chegas a Alemanha, aí está Freiburg. Nada, máis lembretes. Esta semana non imos ter 2 vídeos, imos ter un, como comentamos fai unhas semanas, porque temos podcast. Que este podcast vai ser un pouco... non ten perda. Vai ser un pouco máis distinto, porque imos gravar parte dele en directo con vos mañá, os que estedes aí no Twitch, e que logo traeremos aí o que teña máis chicha que as tanxugueiras, e completaremoslo con un pouco de podcast falando sobre xogos musicais. Iso será o xoves na canle de YouTube de Radio Coruña. Mañá, aquí ás 10:15, que están xogueiras, antes grabando esa parte de conversa con elas. O mércores estaremos por aquí e imos xogar ao Super Mario Odyssey. Aí, por seguir un pouco o tema disfraces, pois Super Mario Odyssey temos aí o Capi, que tamén nos fai algo parecido a disfrazar. Sería eso o tema. Nada máis. E o venres o que imos ter, que eso, mira, desa semana que estou máis ordeado co que teño que facer. O venres teremos un vídeo novo no canal de YouTube, que esta caso é unha sección nova que imos a facer falando con xente que se dedica a... Bueno, que está traballando no sector do videoxogo. Iba a facer xogos, ás veces non é só facer, senón con axudar a que saian pa diante e que teñan éxito, que funcione ben. Entón imos a falar con Ana Hanabi, que nos vai falar un pouco do que consiste a súa tarefa. Ela leva Community Management ou bueno, non sei se non Community Manager, pero bueno, si ten tarefas de Community Manager, en fin, relación coa comunidade dun videoxogo ou dunha compañía de videoxogos. E iso, estaremos falando con ela, a vez que estamos xogando un xogo que lle gusta a ela, pois xa nos conta un pouco tamén de qual é o xogo e todo iso. Pois eso, vai ser unha charla de uns 38 minutos que a teredes o venres no YouTube. E polo demais, pola miña banda, pois nada máis. Moitas grazas aos que pasaxedes por aquí durante estas 2 horas e pico de streaming. Ao final estou facendo o que me dá a gana cas tal. O de Ana xa vos digo que xa está grabado, así que eso está. Que eso está. A falta de editalo. Nada, imos facer aquí unha raid. Eu creo que están aquí o Triunvirato do Mal. Imos ver por aquí. Efectivamente está aí no wall, que creo que está con Mosiño, con... dixen con Mosiño e con Dinaf de Galician Gamer. Pues nada, imos darles aí unha visita. Nada, nuns segundiños. E hoxe non lles imos dicir nada máis que por favor, señores, tede un bon luns e todo isto. Non, tampouco moito máis, porque non hai moito máis que comentarles, porque xa o do helicóptero polo visto xa non o fan. En fin, o dito, moitas grazas. Vémonos no mañá aquí ás 10:15, que están xogueiras.